6 medallas, 7 si tratamos nominalmente y si desdoblamos la de Rodrigo y Carlos, de un total de 17. Esto significa que 1 de cada 3 medallas que ha ganado la delegación española tiene acento gallego. Pero no es menos importante los 10 diplomas conseguidos. 10 diplomas de 40. 1 de cada 4 diplomas tiene acento gallego. Así resumía o secretario xeral pro deporte o éxito dos deportistas galegos nos Xogos de Toquio. 15 dos 25 olímpicos reuníronse esta mañá no Centro de Tecnificación Deportiva en Pontevedra para recibir a homenaxe de todos. Sodes olímpicos e iso é un orgullo personal, un orgullo familiar, un orgullo dos povos onde vos veron nacer, un orgullo dos vosos amigos e, por tanto, tamén un orgullo da gran familia que é Galicia, da nosa nación que é España. Un a un foron someténdose as preguntas en clave de humor do cómico David Amor, encargado de dirixir o acto. Pero foi a padexeira Teresa Portela Prata en Toquio quen tomou a palabra en nome de todos os deportistas. Penso que é fundamental que os rapaces, probablemente nenos e nenas, teñan os seus referentes aquí. Gustaríame que non só vesen os resultados, sino que vesen a cantidad de horas de sacrificio e de dedicación que é necesaria para conseguir un soño. A 6 veces olímpica quixo dirixirse de xeito especial a outros dous nomes propios do deporte galego, Javier Gómez Noia e Támara Echegoyen. Póñome na vosa piel, sei que non estaredes a gusto porque sodes grandes deportistas, merecedes todo, merecedes o ouro, pero sei que a carreira que decía ten obstáculos e sobre todo hai que saber sobrepoñerse e sacar o positivo. Unhas emocionadas palabras que contaxaron incluso o presidente da Xunta de Galicia. E unha homenaxe como a que lle rende Teresa Portela ás 32 mulleres galegas que teñen participado nos xogos, que os soños poden acadarse sen renunciar a nada, que o tren non pasa só unha vez, senón 6 veces, e que o segredo do éxito está na perseveranza. Núñez Feijóo aproveitou tamén a súa intervención para anunciar a creación dunha oficina de atención ao deportista pensada para asesorar e axudar aos deportistas de élite.